varias cousas. Non me contestou se nos iban a dar a información por parte de Xesa Galicia dos expedientes da concesión dos préstamos. Se mo pode decir na segunda intervención, agradecería yo. Quero unha contestación concreta. Despois, o que decía usted dos intereses partidistas, mire, noutra cuestión, podemos decir, ora, neste mundo se sabe todo. Dende daquela, sabemos a que cooperativas se apartou deste proxecto. Había 23 cooperativas interesadas en entrar este proxecto, entre elas Feiraco, e apartouse do proxecto. E puxéronse a cabeza a dous tenientes alcaldes do Partido Popular, os cales cobraron, desde o principio ao final, casi 6.000 euros ao mes, cando estaban nunha empresa que estaba en quebra. Quería preguntarle, vostedes aportaron 4,1 millóns de euros no 2012, cando xa a situación da empresa era quebra. Sí, sí, acabo de decir, xaneiro, 2,5, o informe da auditoría, mire, teño aquí, se quere, vou a perder algo de tempo, pero yo deixo aquí, para cando veña, 4,1. Tanto da, 2,5, 4,1, teño aquí, yo deixo aquí. Bien. Vostedes, cando lle prestan este diñeiro a esta empresa que está mal gestionada, non se dieron conta de que estaba mal gestionada en 2012, señor conselleiro? Puxeron como condición apartar estos xestores? Puxeron como condición que polo menos non cobraran os 6.000 euros estes xestores? Ou é que vostedes foron os últimos en enterarse de que xestionaban mal? Por que a situación en 2012 era esa? E por que se lle seguiu dando diñeiro a estes xestores que levaron a quebra a empresa, señor conselleiro? Porque aquí non estamos xugando intención. Vostedes poden dir, estaremos sempre ao lado do candeiro. Moi ben. Pero non xulgamos intención. Non sei se vostede ten un corazón ou un malo, non me importa. Pero vostede está aquí para acertar. E cando non acerta, pois para asumir responsabilidades. E vostedes seguiron dando millóns e millóns de euros a uns xestores, nefastos. Pero eso si era do Partido Popular. E optouse por unhas cooperativas e non por outras en base a criterios partidistas. Por lo tanto, vostede está dicindo que foi unha experiencia positiva. De iso nada. Nos non asumimos que se xa unha experiencia positiva. Cando de media os gandeiros, cada gandeiro perdeu 20.000 euros nesta aventura, non o podemos considerar unha aventura positiva, sabendo como son as economías destes gandeiros. Cando se ponen en risco a viabilidade de varias cooperativas, non podemos asumir que sea unha aventura positiva. Ao contrario, foi un fiasco, señor conselleiro, un fiasco do Partido Popular. É un fracaso. É un fracaso non só para unha empresa, é un fracaso para o sector lácteo. Por tanto, sí que debemos de sacar leccións. Debemos de sacar leccións de non utilizar o dinheiro público para beneficiar os amigos. E de que hai que ser serios na utilización do dinheiro público. E se vostedes agora non dan información á oposición, non dan luz e taquígrafos de que se fixo co dinheiro público para unha empresa gestionada por dúas personas incapaces de xestionar, que cobraron hasta o último día máis de 5.000 euros ao mes por facer esta xestión, se non dan luz sobre este tema, vostedes non estarán sacando leccións, estarán intentando tapar a súa mala xestión. Por tanto, a sensibilidade e o compromiso se demostra con feitos, señor conselleiro. Non se demostra con declaracións de boas intencións. Vostede tamén falou de que era un sector difícil, complicado. Xa lle dicen, a cuestión que fallou, isto non foron por cuestións de mercado. Non foron cuestións de mercado. Foi un mal plantexamento. Era normal que para chegar a producir 250 millóns de litros de leite, pois teria que pasar un certo tempo, teria que haber un plan financiero para acabarlo. Por tanto, non foron causas de que o mercado é complicado, que non. Foi causa dunha mala xestión e causa de que vostedes apartaron as cooperativas que tiñan leite suficiente, que tiñan xa mercado creado para poder chegar a ese umbral de rentabilidade, señor conselleiro. Vostedes e as súas decisións, e as decisións que vostedes apoiaron foron as causantes, non un mercado complicado. Na auditoría, no informe da auditoría non falan de que fose un mercado complicado o que causara a quebra desta empresa. Fala da xestión. E nós tamén queremos falar de por qué se insistiu en darlle dinheiro público ao proxecto sin facer cambios sustanciais no proxecto empresarial e facer, sobre todo, cambios sustanciais na dirección da empresa. Moitas gracias. Moitas gracias.
Tenga.